Do mellor leite autóctono e das mans dos nosos magníficos artesáns nace o noso queixo. Tenros, curados e tetilla con denominación de orixe protexida. Todos eles artesáns de máxima calidade e o mellor prezo. Mércaos a prezo de fábrica nas nosas instalacións na carretera de Fátima. A peza de 800 gramos por tan só 4 euros. Ven a probalos. Seguramente lle soará esta cara televisiva e a xornalista de Radio Televisión Española, Julia Varela, que actualmente traballa como reporteira no programa La Mañana e que este ano será quen lea o pregón das festas patronais de Chantada. Xornalista de formación e de profesión, está fortemente vinculada ao municipio de Chantada, de onde é natural seu pai, que actualmente reside en Marín, e donde o seu avó exercera durante moitos anos como policía local. A xornalista e presentadora traballou en prensa escrita e radio e autora do blog Yo Lagart, Yo Rezagado, emprazado na web Radio 3, onde fala de tendencias culturais e sociais. A comisión organizadora dos festexos do Carme adiantou o nome da pregoeira deste ano e nos vindeiros días presentará o programa de actos completo. O concelleiro de Cultura, Manuel Diéguez, salientou que seguirá o esquema dos últimos anos e que se trata dunha celebración en colaboración cos comerciantes e veciños. As actividades iniciaránse coas Olimpíadas Rurais, asentadas nas últimas edicións, e contará con citas tradicionais como o certame de bandas.